Na actualidade, o lugar de Corques, na parroquia de Taragoña, carece de rede pública de abastecemento de auga, polo que se facía necesario acometer esta actuación e dar resposta así ás necesidades dos veciños da zona, dotándoos de conexión á rede xeral. Pero ademais da obra en sí, a actuación permitirá tamén achegar este servizo básico a outra parroquia veciña, neste caso a do Araño. Anticipa tamén unha actuación que é de máis calado, que é acabar coa rede que poida levar auga ao que é inicialmente a reta do Araño, que é unha parroquia que todo o mundo sabe que inicialmente non carece de calqueira traída veciñal, e con isto e con algunha outra actuación que está en marcha tamén, estamos achegándonos a ese obxectivo de achegar hasta onde sexa posible a auga da traída municipal a través do depósito de Taragoña, levala á parroquia do Araño tamén. Non será a única obra de mellora de abastecemento na parroquia de Taragoña. O Concello ten previsto tamén acometer a mellora do servizo da auga municipal aos núcleos de Outeiro, Fachán e a Coviña. En Taragoña non é a única actuación que ten que ver co abastecemento, está tamén previsto tan pronto a proba de Deputación o plan, hai outro que afectará tamén a tres abastecementos, tres pequenos lugares, sería na zona de Fachán, outro na zona da Coviña, e outro un terceiro cruce tamén moi cerquiña neste caso de Corques. Tamén hai outra aldea que tamén tería esa conexión.